A pesar de que Rianxo é un pobo pequeno en termos poboacionais, cada ano sitúase entre os concellos con máis nenos saharauís en acollida durante o verán. E isto é posible grazas ao programa Vacacións en Paz que desenvolve a Asociación Solidariedade Galega co pobo saharaui. Para nós é un orgullo vivir nun concello solidario como é o concello de Rianxo, especialmente nestes momentos tan duros que estamos vivindo. Parecenos moi importante que eles, estes nenos e nenas que están por aquí con cara de que está pasando, poñan cara ao que é ser refuxiado, refuxiada, ao que é ser doutra cultura, de outro país e que se san acollidos como son acollidos normalmente en Rianxo, non só hoxe nesta recepción, sino en todas cantas actividades participan. Os 7 cativos terán ocasión de gozar do verán en Rianxo, afastados das altas temperaturas dos campos de refuxiados nos que residen o resto do ano. Disfrutarán de tempo de lecer coas súas familias de acollida e participarán en diversas actividades municipais. Unha delas é a andaina solidaria programada para o 2 de agosto. Os nenos e nenas participan en distintos programas, en distintas actividades municipais, como se comentou, pero temos tamén unha que será o día 2 de agosto, que é a cuarta xa andaina solidaria en favor do pobo saharaui. É unha andaina cortiña tamén, outro día de festa, e, por tanto, animamos a todas as persoas que poidan, que, insisto, é moi faciliña de facer, que se apunten e que participen na andaina, que ten ese carácter festivo e ten tamén un carácter recaudatorio para favorecer que SOGAPS e o programa Vacacións en Paz se poida seguir desarrollando con todas as garantías ou polo menos que contribuya a seguir da mesma maneira que ata agora. Ademais da recepción, os representantes do Concello fixéronlle entrega aos cativos dun agasallo, desexándolle unha feliz estadía no municipio.